Xa que estamos no entroido en que Galaxia foi a editorial que traduciu os libros de Harry Potter, vimos vestidas para a ocasión. Somos xogadoras de Quidditch. Estamos con Xosé Manuel Soutullo, que traballa na editorial Galaxia desde uns anos antes que Carlos Casares entrara na dirección da mesma no 1985. Actualmente é adxunto á dirección e xefe de produción na editorial, e secretario do Consello de Redacción da Revista Galega de Cultura Grial, desde o ano 1989. Hola. Hola, buenos días. Vostede leva traballando na editorial Galaxia desde hai máis de 35 anos e desde antes que Carlos Casares tomase a dirección. Como evolucionou a editorial desde o seu nacemento en 1950 coa intención de ser o principal núcleo de resistencia cultural e política do galeguismo ata a chegada de Carlos Casares á dirección? Bueno, como ti dis ben, Galaxia fundouse nos anos 50 para recollendo os restos, os superviventes da desfeita do 36, da desaparición das forzas políticas propias do Partido Galeguista. Carlos Casares chega á dirección de Galaxia en 1985, pero xa uns anos antes xa tiña un papel como subdirector literario pegado a Ramón Piñeiro, que era o director, un dos fundadores de Galaxia, director literario, non? Naqueles tempos Galaxia ainda seguía sendo unha pequena editora e ainda non especializada sin estrutura ainda profesional, digamos, como a que os novos tempos demandaban. Ese é o gran salto que se produce coa chegada de Carlos Casares. Digamos que hai como dúas patas nunha editora. Unha é a xestión empresarial, e outra é o plan editorial. O plan editorial é o catálogo que se vai ampliando. Neses para poder ampliar ese catálogo, para poder publicar máis libros e para poder presentalos en sociedade, dispoñelos para os lectores nos canles de comercialización, nas librerías, etc., pois necesitas tamén unha estrutura empresarial apropiada para esos novos tempos. E ese é o primeiro gran salto que se produce coa chegada de Carlos Casares. A editorial organízase en departamentos, un departamento comercial que non tiñamos como tal, un departamento de administración, un departamento de produción, por exemplo, e esa especialización tamén, esa estrutura empresarial xa posta ao día permitiu dar resposta a esos novos retos que a sociedade democrática representaba. Eso desde o punto de vista empresarial. Desde o punto de vista do catálogo, das publicacións, aí tamén houve un gran salto. Galaxia pasou no ano 85 de publicar unhas 25 ou 30 títulos ao ano a chegar casi aos 100 títulos anuais, non? Ese é un salto moi importante, pero tamén ese salto supón tamén un salto nas temáticas. Incorpora, fai un esforzo moi grande, por exemplo, en literatura infantil e juvenil, se crea a colección Árbore, que ainda sigue sendo a nosa bandeira, digamos, no campo da literatura infantil, crease a colección Costa Oeste para lectores así como a ti, da tua idade. Ese é o gran salto que se produce en Galaxia coa chegada durante a etapa en que Carlos Casares foi o seu director. Carlos Casares estivo á fronte da editorial durante 16 anos. En liñas xerais, que aspectos salientaría dos cambios e proxectos que Casares levou a cabo durante ese tempo? O Casares empeza na dirección de Galaxia, pois, por exemplo, en literatura infantil tiñamos unha nómina de ilustradoras e ilustradores moi pequeniña. Hoxe en día podemos resolver, temos os ilustradores e ilustradoras que están á altura de calquera sistema editorial de calquera país europeo, de Estados Unidos, podemos dar resposta a todas as necesidades do mundo de edición como calquera país normalizado. En ese proceso, a Galaxia de Casares tamén foi evoluindo e foise poñendo ao día conforme as demandas, esas demandas desa sociedade que se iba establecendo, unha sociedade aberta, plural, democrática, autónoma, pois nos iba reclamando, non?
Coñecía vostede persoalmente a Carlos Casares antes de entrar na editorial? Sí, bueno, non con gran trato con el, pero, como xa dixen antes, el a partir do ano 82 ten xa un certo papel en Editorial Galaxia como su director literario, entonces, bueno, eu xa estaba daquela en Galaxia e a veces o vía pola editorial, pero non tiña un trato moi cercano, si coñecía, obviamente, cando viña por Galaxia e sabía del, claro. Durante ese tempo en que vostede chegou a ser unha das persoas de confianza de Carlos na editorial, como consideraría que foi a súa relación profesional con el? Bueno, pois para min foi moi importante. Carlos, ao pouco de chegar á dirección, pois pediume que me encargase de aspectos da edición, de coordinación de edicións, relacionados coa produción dos libros de Galaxia. E chegou a ser amigo persoal del? Bueno, eu creo que sí, en todo caso tuvemos unha relación de confianza, que compartimos muitísimas horas, aparte das horas de traballo. Eu tiña o meu despacho pegado a del, cunha porta que sempre estaba aberta, ali viña constantemente a falar comigo, a consultar, a informarme, e despois os días que viña a Galaxia, no tempo que foi director, pues tiñamos un longo café a media mañá, unha especie de tertulia onde compartíamos ali algunhas das persoas que traballamos en Galaxia ese café casi diario, que era un pouco máis longo do habitual, e ali foron moitas horas de conversa e moitas horas moi amenas, porque el, como é sabido por casi todo o mundo, era un gran conversador, era un narrador oral casi tan... Era tan bo narrador oral como narrador, como escritor foi, non? A querenza de Carlos por as novas tecnoloxías, aquel primeiro ordenador que nos fala na marxe, influiu na modernización da editorial no referente á introdución das novas tecnoloxías? Bueno, ele era un amante dos aparellos, de todo. Claro, coincidiu a súa etapa coa revolución tecnolóxica, co inicio da revolución tecnolóxica. Na etapa aparecen os ordenadores personais, por exemplo, que antes eran... Recordo o primeiro ordenador que tivo el, que era unha cousa primitiva, que era unha marca que se chamaba Amstrad, que era só permitía escribir texto, era unha máquina de escribir con pantalla e unha impresora que para imprimir 100 folios botaba 4 ou 5 horas. Ese foi o primeiro ordenador que eu vin en Galaxia, que era o que usaba el para escribir. É certo que ele estaba moi atento sempre ás novidades que se producían nese campo. Todo tipo de aparellos que iban aparecendo, unha especie de tablet, recordo unha especie de tablet que permitía por primeira vez escribir en pantalla e tal, e ele estaba emocionado con aquelo de que escribises a man e dándolle un botón se convertise aquelo en texto xa tipográfico, non? Bueno, esas cousas a ele emocionaba. Recordo tamén a primeira vez que descubriu un e-book, un lector, que era un bicho que comprara el, que atopara en Estados Unidos, que daquela foi a primeira vez que se intentou facer o libro electrónico, que foi un fracaso comercial morrocotudo, estamos falando de aí 25 anos, ou 20 ou 25, e chegou con iso que agora se resolve con unha tabletiña así, ali podes descargar os libros e ler os EPUBs, pois aquel era un bicharraco que pesaba ademais unha... E veu con el de comprar en Nova York, chegou con el, isto vai a ser o futuro libre e tal, un futuro que daquela non callou, hoxe ainda non acaba de callar tampouco, a pesar de que os aparatos xa son moito máis fáciles de manexar e de levar, e todas esas tecnoloxías novas que se iban incorporando, ele sempre estaba moi atento, eso gustaballe moito. Sabemos da condición de narrador oral de Carlos Casares nas sobremesas.
Era así tamén cando vostedes tomaban en ocasións un café no mediodía na cafetería Alameda? Sí, el tiña unha ollada literaria para todo. Ele era fundamentalmente Casares era un escritor. E tiña ese ollo que permite aos escritores de facer literatura con calquera cousa. Ele era un observador que vía as situacións con ollo de escritor. E entón era capaz de convertir situacións que por exemplo, nin repararíamos nelas, unha conversa, un personaxe, unha persoa que pasaba pola calle e facía algún xesto, ou porque levaba un can, ou que fose, calquera cousa que a nos pode parecer minúscula, que non ten ninguna trascendencia, el era capaz de converterlo en materia literaria. Unha parte importante dos artigos da Marxe, por exemplo, non os que trata dun feito político ou comenta un libro, porque iso é moi variado da Marxe, pero hai moitos deles onde convirte en literatura pequenas observacións, pois a tarde que iba paseando hasta aquela carpintería onde ali había un carpinteiro que botaba un par de parrafadas, pois esa conversa ali con aquel señor que ele apreciaba moito, por outro lado, dáballe para escribir unha Marxe. O sea, non vos digo do gato Samuel, que o convertiu nun personaxe coñecidísimo en Galicia, o seu gato Samuel, ou a mazaira aquela que plantou ali na casa e que só tiña unha mazá. Desas pequenas anécdotas ele as convertía en literatura. E na conversa do café, pois ali moitas veces contaba, bueno, pois onta tarde fun tomar café non sei onde e ali había dúas señoras na mesa de al lado falando do que fose e algunha chispa se iluminaba daquela conversa e iso convertía nunha peza literaria. Como foron os comenzos da revista Grial e que mudou desde que Carlos pasou a ser director? Bueno, a revista Grial, tal como ahora conhecemos, como unha revista trimestral, unha revista de cultura, fundase en 1963, pero tivo un intento previo, o pouco de fundarse editorial en 1950. Aí publicáronse uns cadernos titulados Cadernos Grial, que non se presentaban como revista porque en aqueles anos o réxime non daba permisos para a publicación de novas revistas e entonces enmascarouse aquilo cunhas publicacións monográficas que se chamaban Cadernos Grial e que cada caderno, cada libro trataba un tema monográficamente con distintos artigos, pois trataba o primeiro a presencia de Galicia e ali eran artigos de distintos autores falando da Galicia en ese momento, dos retos que outros sobre curros de Emilio Pardo Bazán e tal. Bueno, cando levaban 4 publicados os organismos censores do franquismo en Madrid, pois decátanse de que aí de alguna maneira estaban colando unha revista, non? E a reacción foi fulminante. Foi prohibir a publicación dos Cadernos Grial. Ademais, a Dirección Xeral de Prensa estaba presidido por un falanxista moi extremo, Juan Aparicio, que incluso nun artigo chegou a amenazar a Ramón Piñeiro, un artigo publicado con leválo a Madrid para sometelo a un tratamento. En aqueles anos, cando te levaban a Madrid a someterte a un tratamento, se te podes imaginar que significaba eso. O tema é que os Cadernos Grial foron fulminantemente prohibidos e ata 1963 non se consigue o permiso para empezar a publicar unha revista trimestral que é o actual Grial. Esa revista foi unha revista moi importante nunha Galicia que carecía de revistas de tipo cultural, realmente nin siquiera a universidade tiña revistas por departamentos ou temáticas como agora as universidades teñen,
E entonces, bueno, pues cumplí un pouco ese labor de poder recoller parte da produción intelectual do país, de servir de plataforma para divulgala. Podería contarnos alguna anécdota con Carlos para rematar? Bueno, non sei, algunha anécdota. Bueno, conto moi malas anécdotas, igual que os chistes que me olvido, pero... bueno, a Carlos, antes contei algo desto, gustabanlle, por eso ya de escritor, gustabanlle os personaxes, aparte de outras cousas, claro, gustabanlle os personaxes un pouco así estrafalarios, un pouco disparatados, que non unha palabra que ele utilizaba moito, que disparate, un personaxe unha persona moi disparatada e tal. Entón, bueno, recordo unha así divertida, e ele, igual que lle gustaban, tamén ás veces atraía a este tipo de personas, non? E recordo unha vez en Galaxia que dixo, bueno, vai vir ahora, dentro un rato, hai un home que me pediu unha cita, non sei de que me ven falar e tal, bueno, se ves que se alarga moito, por favor, ves despois ali, entras e dis que temos unha reunión, algo así, porque a veces entraba xente ali no despacho, el recibía a todo o mundo, era moi próximo nese sentido, e entonces, se ves que se alarga ali moito, ves e dis que interrumpes. E entonces, bueno, ali chegou un señor, así de mediana idade, entrou no seu despacho, pechouse así, e isto, así, ao cabo de 10 minutos, algo así, escoitamos a toda voz que o señor se pone a cantar un tango. Pero a toda voz, toda editorial, pero que pasa aquí? Non sei as razóns de por que cantaba un tango, creo que lle estaba contando de que ele fora emigrante en Buenos Aires, ou algo así, que viñera dali, que... a historia de dentro, como ali non estaba, non recordo. Entón quedamos todos así moi sorprendidos. Bueno, acabou o tango, pasaron así un tempiño e de repente entra un segundo tango. E entonces xa foi aquelos todavía máis divertido, estábamos todos, bueno, vai aquí, chegoulle un tanguista a Carlos e lle vai a cantar todo o repertorio. Entonces, ao acabar o segundo tango, xa me apresurei a entrar ante a ameaza de que lle colocase un terceiro tango. E eso, bueno, eso, unha anécdota así pequena, pero contei algunha outra que tamén pode servir, o do libro electrónico, ¿no? Que todas aquelas chilindradas. Das chilindradas estas tecnolóxicas, hai outra tamén que dá boa medida de como vivía el os aparatos novos, non? Cando adquiriu aquela especie de tablet, por chamarlle de alguna cousa, que xa permitía, que vos contei antes, que permitía escribir en pantalla cun punzón e eso convertirlo en texto tipográfico, soubo daquela que tamén se fabricara claro, a dificultade daquelo para escribir en aquela tablet que con punzón tiñas que ir pinchando nas teclas. E claro, escribir un artigo, unha marxe, por exemplo, con esa metodoloxía era moi lento e farragoso, ¿no? Entonces, el soubo que en Estados Unidos, que foi de onde pedira, onde comprara aquel aparatiño, que tamén se fabricara un teclado compatible con aquel un pequeno teclado que ademais dobrabas así en dúas follas e tiña exactamente o mesmo tamaño que aquela tableta, ¿no? Que o cual podía levala no peto. Claro, xa daquela escribiu un artigo diario que é unha cousa que tes que reservar un tempo no día, ¿no? E tamén teña que entregarlo antes das 9 da noite e non sei que, na voz. Entonces, con aquelo lle permitía, pois, se tiña que ir a unha viaxe a Ourense ou a Coruña, ou non podía estar na casa pola tarde para ter ese lecero ali en Galaxia para escribir a columna do día, pois con aquel tecladiño que permitía doblarlo e que tiña tal, podía levar no bolsillo. Pois estuvo meses entolecido, buscando a fórmula de conseguir que lle enviasen e comprar en Estados Unidos
ao famoso teclado. Cando recibiu o teclado, non se cansou de ensinarlo a todo o mundo, de nos dizer que aquele teclado era unha maravilla, que ademais permitía eso, doblar e tal, e que era moi funcional, efectivamente, funcionaba, era moi funcional, e ali, cando recibiu, tiña unha emoción casi, era unha emoción do eneno cada vez que conseguía adquirir algunha desas novas chilindradas tecnolóxicas que iban aparecendo daquela sin cesar. E agora? Moitas grazas por atendernos. Gracias a ti. E polas respostas e cosas que nos dixeches sobre Carlos. Moi ben, gracias a vos e ademais polo traballo de divulgación que facedes da obra de Carlos, que é unha maravilla. Gracias.